é unha axuda de 250 euros para o importe do alugueiro destinado a menores de 36 anos, tanto aqueles que xa teñan un contrato formalizado de alugueiro como que estén en disposición de atopar ese contrato de alugueiro. Terá un prazo de duración ata o 31 de decembro de 2026, 24 meses se temos en conta que ten carácter retroactivo, é dicir, aqueles que xa teñan un contrato formalizado poderán disfrutar del dende 1 de xaneiro. Tamén temos esa axuda para a compra de vivenda que se divide en tres posibles opcións que está agora mesmo aberta, xa son máis de 300 as solicitudes presentadas, polo tanto, convido a aqueles que teñan comprado unha vivenda dende outubro do ano pasado ou estén en disposición de comprarla, que soliciten esta axuda que beneficiará tanto para a compra en cascos históricos, porque queremos dinamizar os nosos cascos históricos, e que pode chegar aos 15.000 euros en zonas que sean declaradas área rexurbe, como Tui ou como Coruña. Tamén axudas para a compra a menores de 36 en concellos de menos de 10.000 habitantes, e tamén axuda para comprar vivenda protexida, que en menores de 36 chega aos 20.000 euros.